Para facer a nosa masa de plastilina vamos a necesitar un bol, unha taza para medir, fariña, auga, sal, 4 culleradas de aceite, aquí temos a culler, film transparente e un anaquiño de papel de forno. Comezamos por 2 tazas de fariña que meteremos no noso bol. Aí vai unha e... opa, canta! E 2. A continuación botaremos unha taza de sal. Bastante. Unha taciña de sal. 4 cucharadiñas de aceite. Unha, 2, 3 e 4. Movemos ben. Todo este mexonxe. Nos movemos ben este mexonxe. E agora pasaremos a incorporar unha taza de auga. Vaya mezcla. E agora si movemos ben dentro do bol, amasamos. Queda un pouco pegamiento. Primeiro amasamos aquí no bol e despois pasarémola á mesa para continuar amasando fora dela. Vedes que é moi pringoso. Quizá era mellor coller unha culler de madeira para non pringarnos tanto. Vamos botar neste papel de forno un pouquiño de fariña así para continuar amasando a nosa pasta de plastilina. Vedes que guai? Con isto podemos facer como se fora plastilina de verdade. Agora sería o momento de, se tedes colorante alimentario pola casa, que eu non o teño agora, botarlle un chisquiño se é que queredes que a vosa masa de plastilina quede feita de cores. E agora vou a meter un pouco de fil albán envolta ao conxelador para que se endureza un pouquiño antes de poñerme a facer o volcán. Tras deixar de reposar a nosa plastilina 1 hora no conxelador para que tuvera máis consistencia, non se pegara tanto, vamos a facer agora un volcán. Poñemos un pouquiño de fariña neste papel de forno. Poñemos unha masa ben alta. Tamén lle vamos a botar un pouquiño de fariña por redor dun vaso alto. E pasamos a facer a forma de volcán axudándonos do vaso. Así, para que quede un volcán así, non moi uniforme, como son os volcáns, que non todas os lados o teñen do mesmo xeito. Damos aquí unhas voltiñas e pouquiño
pouco, quitamos o vaso. É importante botarlle ben de fariña polo lado para que cando queiramos de sacar non se nos pegue moito. E quedarános un volcán así, como este. Aquí vedes que profundo é o noso volcán, que me colle a man, mitad da man. Vamos a fornealo. E agora metémolo no forno 20 minutos a 220 grados con calor por riba e por abaixo. 20 minutiños. Tras deixalo no forno 20 minutos a 220 grados, este é o noso resultado do volcán. E, aproveitando que temos un volcán, vamos a rememorar o experimento que fixemos co fantasma espumoso. Recordo vos os pasos. Hai que botarlle vinagre, ben de colorante alimentario, remexer cunha culler, dous chorriños de lavabaixelas, un por aquí, dous por aquí, volver a remexer e xa último paso botarlle o bicarbonato de sodio. E aí temos o noso volcán en erupción. De non saír ben, podemos proceder a botarlle máis vinagre para que saia a lava.